Pois nós criámonos ali nunha casiña na plaza, que agora é na avenida Ordóñez. E eu tiña os meus irmáns, ali nacemos todos, naciu a miña irmán, a Maruja, nacín eu e naceu o Berto. E logo conocime co Herminio lá nunha festa do Rosal que lle chamaban o Pilar, ali no Calvario do Rosal. E logo, pois, ele se veu para cá que estaba cheladiño por min. E iso non me soltou máis, e así empezou a nosa vida. E logo lavar, claro, tudo á man, no? Tudo á man nos rejeiros, que se quedaba a roupa moi bonita, moi ben, nos rejeiros. Mellor que agora que as lavadoras, quedaba mellor no rejeiro a roupa. Si, e logo, de verán iba a tierra, e logo de inverno, pois, empleáme no Moure, a cuidar dos pitos, estaba pola noite, e logo tamén fun para o Viveiro, tamén pro Nemesio, e tamén traballei uns cuantos anos. E como o sueldo era pequeno, logo chegara o verán, xa marchaba. Collían así esa temporada de inverno. Si, nada máis, eu. Bueno, e logo tamén había que cuidar os fillos, a casa, e tiña as vacas, o primeiro unha, pero logo fixeme con 3. Primeiro unha, e logo nacíame unha toura, criáballa. Nacíame outra toura, criáballa tamén, hasta que me fixen con 3. E, bueno, tamén vendía unha vaca e ao mellor hasta compraba unha leira, o diñeiro da vaca.